Eran aproximadamente as 2:30 da tarde. Unha mesta e negra fumareda, visible dende toda a ría de Arousa, facía saltar todas as alarmas. Ardían as instalacións de Gealsa Rianxeira no Godión. Chegaban os primeiros equipos de emerxencia. O lume orixinábase na zona de conxelados. Xa no lugar todos eran conscientes da magnitude do incendio. As lapas camiñaban vorazmente sen control polas instalacións. Na súa extinción traballaban xa numerosos medios, bombeiros dos parques de Boiro e Ribeira, pero tamén chegados dende outras zonas como Santiago, Ribadumia ou Sanxenxo. Unha labor moi dura, moi complicada, na que temos que estar, creo que contentos do traballo que fixeron todos os que temos aquí, todos os medios tanto da zona como de outras zonas de aquí. Estivo Santiago, Ribadumia, Sanxenxo, non me quero olvidar de ninguén, Órdenes, Arzúa. A Axencia Galega de Emerxencias, a Axega, faise xa co control da situación e encárgase de coordinar todo o operativo. A Xunta activa o Plan Territorial de Emerxencias no nivel 1, desprazando tamén ata a zona varios helicópteros e unha lancha do Servizo de Gardacostas. Si estivo o posto de mando da Axega aquí coordinando toda a labor e coido que estivemos que foi unha labor moi fructífera para o que pudo ser e para que, cando chegamos, pensamos que podía ser todavía peor. Por precaución, desalóxanse unhas 25 vivendas da zona. A verdade é que foi un fin de semana complicado, de moita tensión, tamén dos veciños que hubo que desaloxar, máis de 60 veciños que puderon ir xa ese mismo día para as súas vivendas e tamén o temor dos traballadores, polo que podía acontecer. Como ben dicía antes, dentro da gravedade se pudo salvar as zonas de produción e iso é un dato importante a ter en conta. Despois de case 7 horas de arduo traballo, os equipos de emerxencias conseguen controlar o incendio. Afortunadamente non houbo que lamentar danos persoais, aínda que os danos materiais si foron cuantiosos. As imaxes aéreas dan a ver a magnitude da catástrofe. A espera dunha análise e avaliación por parte da propia empresa, o 112 fala duns 11.000 metros cadrados de superficie afectados. A verdade é que é un mazazo para o municipio e para o Barbanza polo que estamos sufrindo neste momento de pandemia, que xa hai sectores que se viron afectados como é a hostelería e o comercio e isto sería un mazazo grande.